Boa tarde. Imos a comezar con este pleno extraordinario do 1 de abril do ano 2026. O punto que traemos hoxe a pleno levouse o venres a comisión informativa. Os membros da corporación tiveron acceso ao expediente e a proposta que traemos, vaya por diante, co equipo de goberno e este alcalde traballamos a nosa idea, mellorar a calidade de vida dos veciños e das veciñas. Entón entendemos que unha das maneiras para facilitar a vida da xente que ocupa o territorio é que existan unhas boas vías de comunicación. Levamos varios anos facendo inversións en vías. O ano pasado fixemos unha inversión de 326.465,57 euros en aglomerar varias estradas na Balsa, dende as Bargañas a Ferreiros, no Viveiró o acceso ao Porto do Rego, acceso a Coruxos e en Silán a Torre e o Vilariño. Estas actuacións fixéronse con aglomerado, querendo seguir esa liña, porque entendemos que as estradas, inda que é un coste elevado a inversión nese tipo de proxectos, son estradas que van para moito tempo. Este ano, e visto que existe a posibilidade que no Fondo de Compensación Medioambiental accesos a espacios que esteñan dentro da rede Natura ou espacios protegidos se fagan actuacións dese tipo, fixemos outro proxecto no cal se inclúe o acceso á Funqueixeira, a Casa Lousada, o Curro, a Restrebada, o Vilariño, Carelle, Forcós, Santirso, o Aguillal e o Rego. Hai actuacións tanto na parroquia da Balsa, actuacións na parroquia do Viveiró, actuacións na parroquia de Silán e actuacións na parroquia, na zona de Carelle. Esta actuación vai a ir en aglomerado e sube a 439.924,81 euros. Esta actuación, o que pretende, como estaba dicindo antes, é facilitar a vida das persoas, da xente que está sobre o territorio. Estamos nun concello rural, con poboación envellecida, disperso, e, que dentro das limitacións que pode ter un concello pequeno como é o Concello de Muras, entendemos que é unha boa inversión. Como esta inversión sube do 10% do orzamento municipal, temos que traelo a pleno. E para ir avanzando, xa que todos os anos, os plazos que establece a Xunta de Galicia, que é quen concede o Fondo de Compensación Medioambiental polos muiños que están instalados no noso concello, todos os anos imos axustados de plazo, decidimos adiantar isto e ir avanzando no que sería a licitación desta obra. Temos que traelo a pleno e, o que se trae é iniciar a licitación das obras do Fondo de Compensación Ambiental baixo cláusula suspensiva, segundo a disposición adicional terceira da Lei de Contratos do Sector Público, e segundo, que se realicen os trámites legais oportunos para levar a cabo a convocatoria e notificación aos membros deste órgano colexiado. Eugenio, non sei se queres comentar algo. Boa tarde. Cando se fai este tipo de inversións, pois é unha inversión importante, o primeiro que hai que facer é, cando se aglomera ou se arregla ou arranxa algo diante das vivendas, hai que falar cos veciños e deixar as cousas ben. Por iso pido que aquí se vai a falar cos veciños do Curro, que si se pode que se arregle o problema que teñen que se mete auga na vivenda pola porta principal cando chove moito. Porque quedou máis alto o firme de fai un tempo, cando se arranxou aquel curral, quedou máis alto
que a vivenda, entonces, cando chove moito, sobre todo neste inverno, tiñan que estar continuamente atentos a que non se inundara a vivenda. Entón, pido que se vai hasta ali, que se arranxe ese problema de paso, que se arregla a estrada, e no resto das vivendas e dos lugares que se van a arreglar, igual, que se deixe ben o remate do aglomerado nas zonas das vivendas e do que son as explotacións ou accesos a cuadras que haxan tamén neses lugares e que non se dean problemas aos veciños. Ben, Jennifer. Boas tardes. Eu quero dicir que no pleno de agosto, cando se votou en contra dos amaños das carreteras, non se votou en contra do que é en si o amañar, senón de como se iban financiar esas carreteras. No seu momento díxose que había que buscar outras líneas de financiación sin deixar a... Perdona, Jennifer. Estou facendo unha introducción ao que vou dicir. Sí, pero aquí vimos... Pero vou falar deso. Perdón. Ese tipo de aclaracións temos un pleno ordinario para facelo. Este é un pleno extraordinario. Vimos a aprobar unha cuestión que xa se falou. Perdón, xa se falou na comisión informativa e temos que votar, podes decir o que queiras, pero a respecto desta cuestión do que votaches en agosto, a favor, en contra e tal, no pleno ordinario, podelo aclarar e podelo dicir. Moi ben, non digo nada, veciños. Explicareino por outra vía, nada máis. Xa que non deixan falar nin explicar o porqué, pois entonces explicarase por outra vía. Gracias. E sinto. Julio. Como dixen na comisión informativa, todo o que sexan arranxos e obras, pois benvidos sexan. Tivemos un inverno, pois moitas choivas, moi malo, deteriorou máis as estradas. Entonces, bueno, estes arranxos pois son necesarios. Espero que, bueno, a partir destes, que siga habendo máis arranxos, que hai moitas estradas deterioradas, e tamén, como dixen na comisión informativa, tamén, pois, hai que facer o mantemento correspondente das estradas, cunetas, tajeas, bueno, poda de arboledo e todo eso, tanto nestas que se van a arranxar como en moitas que hai por aí, porque, bueno, como dixen, no inverno foi de moitas choivas e está moi deteriorado, nada máis eso. Ben, bueno, Eugenia, nos, creo que aquí falei de accesos, non son accesos a vivendas, pero non van a ser obras en currales. Vale? Ti estás falando dun caso concreto, do caso do curro, xa que o sacas. Eu creo que ali se falou cos propietarios, esa casa da que ti me estás falando, se falou cos propietarios e se deixou unha cousa clara, que esta administración, mentras eu sexa alcalde, non imos a facer actuacións en terreos privados. Entón, bueno, o que se fixo, había uns desconchados, levantáronse moitos metros do curral e se volveu a botar o hormigón. O resto, bueno, non teño nada que decir. Vale, imos a votar, bueno, os puntos que traíamos, que era iniciar a licitación das obras do Fondo de Compensación Ambiental baixo cláusula suspensiva segunda disposición adicional terceira da Lei de Contratos do Sector Público e, segundo, que se realicen os trámites legais oportunos para levar a cabo a convocatoria e notificación aos membros deste órgano colexiado. Terceiro, que se fixe a seguinte orde do día. Bueno, esta forma parte da convocatoria do Pleno. Votos a favor de iniciar os traballos, pois, votos a favor, 4 votos a favor. Votos en contra, abstencións, 3 abstencións. Ben, con isto queda aprobado o inicio da licitación destas actuacións en aglomerado en distintas estradas do Concello e damos por rematado este pleno extraordinario. Gracias.